Bueno, Avelino, está claro que estamos no liceo outra vez. Unha vez máis. Imos a pedir pensión aquí no liceo. Directamente. Aquí vamos a estar, creo que vamos a estar o 29, o 28, o 30, temos que vir a rensar as cousas xa tamén o 29, creo que tes un acto o 29, que tes o 29? O 29 hai presento un acto de Carlos Casares, onde se lle entregan premios a novos escritores, a rapaces, a alumnos, xa sabes, todo comandado por o noso Carlos Ares, xente do redor, xente do mellor. É de microrrelatos, É ademais. microrrelato, fantástico, leremos ademais as obras, vai ser distinta a todas as anteriores, as previas, e, bueno, aí está a Fundación Carlos Casares, pois non deixando que desapareza a estela de Carlos, porque non se pode permitir, porque Carlos Casares é un dos grandes a nivel tamén Galicia. colabora o propio liceo, non? Efectivamente, esta divina casa que temos. Nos olvidemos de que o director, pois, tamén é irmán de Carlos Casares. Xavier Casares, claro que sí, o noso querido Xavier, claro que sí. E o sí. que decías antes, porque as palabras teñen esas cousas, decías seguindo a Estela, e tamén vai estar Estela, a muller. Efectivamente, pois así, mira, ves, efectivamente. Sempre estás tú moi oquite, así encántame. Bueno, pero temos tamén que ven Portugal. Portugal chega ata aquí. Portugal en pleno, o sea, bueno, creo que veñen todos. Estábamos dicindo que estamos a piques de presentar tamén, aparte de todo o que lle dixemos a vostedes, estamos a piques de presentar este libro, todos e todas. Todos os que veñades de Ourense, que estades todos convidados, porque veñen uns cuantos de Portugal, Marina. Creo que veñen por terra, mar e aire, en Portugal en pleno. Veñen todos. E non sei se ven Portugal inteiro, pero hai 71 autores, o sea que uns cuantos sí que veñen. Grazas, amiguiño, co seu séquito, eso como mínimo. Eso seguro. E ademais a portada é do seu fillo, de Rui, verdade? De Rui Barros Amiguinho. Eso é, que se encarga de toda esta maravilla que el fai, é un cadro ben bonito. Unha cousa, este cadro, ademais, vaise sortear, o cadro que vai na portada, eso sí, xa están todas as rifas vendidas, non podedes participar, está todo esgotado, pero vaise sortear aquí en directo, en vivo, no Salón Nobre do Liceo, o domingo 30. O domingo 30 é unhas marinas, sabimos pa aquí. Sí, sabimos o sábado, non sabimos o sábado. Sabíamos o sábado a colocar os nosos móviles. E quedámonos aquí. Bueno, xa nos van dar pensión. Xa nos teñen aí pensión completa, temos aí un sitiño para dormir, e xa chegaremos aquí, meteremos en nómina e acabouse, non hai outra, amigos. Pero tamén me dixeron, eu sei que ti non querías que dixeran público, pero dixeronme que ibas cantar. O sea, eu sei que cantas moi ben, pero é que isto me parece que é un reto que asumiches cantando en portugués ou algo así. Bueno, vamos a ver, imos facer a versión galega, porque vai vir unha amiga de Grazza que canta nunha coral con ela e vai cantar a versión portuguesa, pero Grazza, amiguiño, Foles, fixo, esta muller tan fermosa, tan bonita por dentro e por fora, fixo un poema que con inteligencia artificial, queridos amigos, con IA, aplicou a música. Entón, bueno, pois parece ser que quere que lla cante eu, así que eu quixen tamén ter un coro que me acompañase, xente profesional e maravillosa, e fomos a agrupación Loureiro. Os nosos amigos de Loureiro. Os nosos amigos de Loureiro, previamente falamos cos de Albor, pero por unha circunstancia que, pois eso, non podían, entonces, bueno, pois Loureiro vai nos acompañar. En calquer caso, calquera dos grupos maravillosos que temos, os dous houberan sido fantásticos, e vanme acompañar aí a facer de Fátima, que é unha moura encantada que esta Marina vale que lle está cantando pon roto que pon descosido. Fixo de Celeste, cando presentamos sempre Caeiro. E agora vai facer de Fátima. Unha moura que decías? Unha moura encantada, que lle vai cantar a terra onde nacín. Unha moura da moura, esta moura vai cantar a moura, chamase Fátima. Sí. Só por eso xa te de escribir. Pero isto vai ser un pouco antes da presentación deste libro. O que pasa é que non temos a portada dese libro, pois porque aínda está no prelo, entón aínda non chegou.
Pero é un libro espectacular, porque ademais vai en galego e en portugués. E leva dúas portadas, unha en galego e unha en portugués. Agora entenderedes que Marina cante a versión galega e esta outra rapaza que venden de Portugal, esta outra meniña, dice meniña en portugués tamén como en galego. Sí, meniña. Meniña. E vai cantar en portugués. Entón, pois, vai ser desas cousas que poñen... Xa me mandou a escaleta Grazza, e ten moi boa pinta o acto, Abelino? É un reto porque, bueno, claro, nos non temos moito tempo para ensaiar, pero, bueno, é un reto. Grazza merece que se lle poña un poema dela musicado, ademais, en galego, e, bueno, está toda ilusionada, Falando de poema, déxame presumir un pouco, porque a contraportada é meu. Ai, Abelino, todos os que camiñan dan un paso máis alá, todos os que dan amor, co amor se atoparán, todos os que mudaron o mundo non se esquecerán de soñar. Hai carreiros sementados de esperanza e de paz, hai poetas que aínda cantan a liberdade sen máis, hai seres que viven para loitar contra o mal. Percurade, non deixar que vos treman as mans, erguede a voz e berrade, xuntos ninguén nos pode parar. Que bonito, Abelino Jácome Iglesias, mi querido director. Para todos, todas e todo o que veña. Temos que turrar pola paz, temos que turrar pola cultura, pero temos que turrar pola paz. Chegou un momento de que demos un paso adiante e digamos, xa está ben. Vamos a volver á concordia, a ver se somos capaces de facer algo xuntos. Decían que o que fixemos xuntos mellor os galegos sempre foi o noso idioma, verdad? Que sí, é unha das cousas. Pois a ver se fóramos capaces tamén nós, co resto do mundo, con Portugal, que estamos creando unha irmandade moi grande, de xente que pensa como a nós. Aquí, neste libriño, hai 71 autores que pensan así, que pensan que o mundo se pode mudar entre todos. Claro que sí. Ese é o espírito deste libro, e ese tamén é o espírito de nosa xente do redor. Porque senón, aseguro che, Marina, que non perdería tantas noites nin mañás traballando e tratando de sacar este proxecto adiante. Porque, decía xo antes, al micrófono pechado, a nosa xente é tan xenerosa e é tan capaz e é tan humanitaria que merece eso e moito máis. E moito máis. Así que dille a xente que veña toda ao liceo, porque tampouco vamos aquí decirlle todo polo miúdo, senón despois non veñen que xa saben o que hai. Claro. Pois nada, o día 30, non? O día 30, día de San Andrés, rematamos o fermoso mes que comeza con Santos e acaba con San Andrés. Así que, bueno, pois os Andréses podedes vir, eu tamén estou de santo, porque Abelino e Andrés, decía meu pai, eu non sei se é verdade, pero para min é verdade, porque o que decía meu pai é verdade, sexa o que sexa, pois decía que o mesmo santo de Abelino era o mesmo de Andrés. De feito, na nosa familia sempre houve un Abelino e un Andrés e sempre se celebraron os santos xuntos. Se que meu pai facía por aforrar. Pero bueno, é un home. Así que eu tamén sou de santo, día 30, Ourense vide a celebrar o santo, a alegría, a unión e a festa, porque vai ser un día de festa. Un día de festa, tú sabes, onde estamos nós, sempre está a maxia e o encontro e o cariño, sobre todo, que vos recibimos sempre cos brazos e cos corazóns abertos nesta casa maravillosa que é o Liceo. Dende o Liceo, para iso xa viñamos, para colocar os bancos, e vos esperamos, xa estamos aquí no Liceo. Marina, vou che dar un bico que sirva de espírito prenavideño, xa? Prenavideño, Prenadal, venga. E vémonos despois, bueno, pero deso xa falaremos. Deso xa falaremos do que ven no Nadal na xente do redor. Eso será o día 4, pero iso contamos outro momento. Un bico. Bicos.